Xosé Dios Diz, da plataforma So Sanidade Pública. Grazas polo teu tempo, porque sei que bueno, pois estamos nunha situación un pouco particular. Quería saber un pouco a túa visión como médico e como responsable tamén da plataforma, o portavoz da plataforma So Sanidade Pública, como estades vendo todo o que está acontecendo, esta pandemia, esta situación tan particular que estamos vivindo, Xosé? Moi ben, grazas, Pilar, por preocuparte e que alguén nos entreviste en algún momento ou nos poda dar opción a poder expresar o que nos pensamos sobre esta situación. Eu vou a falar como Xosé María Dios Diz, médico de atención primaria, son voceiro da plataforma So Sanidade Pública de Compostela e pertezo á plataforma de Galicia, pero as declaracións que fago as fago a título persoal, non as fago como portavoz da plataforma, porque para consensuar un documento ou unhas declaracións, pois previamente teñen que ser postas en común por todos os membros e por todas as entidades que conformamos a plataforma. Como médico de atención primaria, en un concello de 6.300 habitantes que estamos, o primeiro que se nos ocurre decir desde que empezou isto hai 15 días, desde o 14 que se decretou o estado de alarma, o 13 se decretara o de emerxencia sanitaria, pois que como médicos e como profesionais sanitarios estamos vendidos a nivel persoal. A nivel de público, a situación eu creo que está controlada en estos momentos, que se fixo o que había que facer, eso hai que ser moi coherentes, pero os profesionais sanitarios hai que darse conta que en un centro de saúde, se chega algunha persoa contaminada, non o vamos a saber hasta pasados uns minutos ou algo máis, e esa persoa xa pudo estar en contacto con outras persoas, xa pudo tocar en diferentes materiais donde pudo haber deixado o virus para poder ser despois contaxiado por outras persoas. Entón, en caso de que aparezca algún proceso respiratorio, temos que ser moi cautos a hora de atendelo. Está previsto, está protocolizado, temos unha sala especial para recibir a estos pacientes, temos os EPIs, nós temos material, non podemos decir que non temos material, nós en primaria temos material, temos mascarillas, temos guantes, temos os equipos, e o que sí, que como situación persoal, o que te digo, é dicir, si pasa algo, nós inicialmente o que decíamos era mellor era que esa persoa se quedara dentro do centro e que nos marcháramos todos. Entón, que despois viñera o persoal especializado para desinfectar, para controlar a esa persoa, para protexela de os posibles virus a maiores que poda coller ali no centro de saúde e de que a situación non empeorase. Pero, bueno, a situación en estos momentos interpretamos que despois de 14, 15 días de confinamento nas casas, o que estamos é evitando que esta pandemia sea moitísimo máis ampla do que en realidade está sendo moi contagiosa, está sendo mortal en pacientes pluripatolóxicos e sobre todo pacientes maiores, e isto todo en un corto período de tempo. É dicir, se pensamos na xente que morre de gripe, que morre durante toda a tempada de inverno que chamamos, en esa tempada que poden abarcar 4, 5, 6 meses invernais que cando se contabilizan, pois evidentemente de gripe común, sin que fora gripe A, hai moitísimos máis afectados e hai moitísimos máis mortos. Entón, hai que poñer cada cousa na súa xusta medida. Se miran as estadísticas e os datos de anos anteriores, sobre todo o ano 17-18, que foi peor co 18-19, e non sabemos todavía este 19-20, porque o pico apareceu a finales de decembro, primeiros de... Falo da gripe, a finales de decembro, primeiros de xaneiro, aí foi noso pico máis alto. E entón, a partir de aí, pois é cando empezou a baixar a curva. Pero se o collemos en termos de tempo, evidentemente, a gripe común pois mata moitísimo máis e afecta moitísimas máis persoas, pero en moitísimo máis tempo. Entón, o coronavirus, o seu peligro e a súa declaración de alarma e a súa preocupación en todos os países onde está afectando, que ao final van a ser todos, máis ou menos, pero van a ser todos. Entón, é unha pandemia que afecta moi gravemente e en moi corto período de tempo. Entón, eso sería en líneas xerais o que é a pandemia de coronavirus en estos momentos e por que estamos todos tan preocupados e sobre todo os profesionais sanitarios. Bueno, xa non te falo de toda a relación, que xa o terás, a relación de profesionais sanitarios afectados, xa van 3 mortos dentro da profesión,
bueno, a situación é verdadeiramente dramática porque, como digo, desde como empecé, estamos vendidos. É dicir, se pasa algo, pois hai que confiar na sorte. Eu sempre digo que en caso de que veña leve, para que podamos crear os anticuerpos, para que con esos anticuerpos nos podamos defender para cando de verdad veña moi grave. Entonces, si todos, que era a teoría dos británicos, si todos nos afectamos un pouquiño, que pasa? Que os británicos empezaron a morrer en masa. Entonces, está claro que esa teoría non funcionou. Pero, bueno, a nivel persoal, si estás contagiado levemente, pois o teu corpo lle damos tempo a que crea as defensas e esas defensas serán as que nos salven despois de... É como se fora unha vacina, como se a tuveramos xa. Pero, claro, como sabemos hasta onde nos podemos infectar ou non nos podemos infectar? Temos os 14 días de cuarentena, que temos que pasalos en caso de que haya un contacto con os profesionais sanitarios. Entón, aparte da problemática para atender aos pacientes, porque os pacientes siguen enfermando. É dicir, non é só o coronavirus, a xente sigue tendo lumbalgias, sigue tendo síndromes de ansiedade e agora moitísimos, sigue tendo depresión, sigue tendo cólicos de ril e sigue tendo patoloxía. Entón, esa patoloxía alguén a ten que atender. Si por casualidade, pois imagínate en Oute, 6.300 habitantes, si nos temos que poñer en cuarentena todo o centro de saúde, pois toda esa xente quedaría sin atender, co cual sería dramático para esa poboación, ou terían que desplazarse a outros concellos co risco que todo isto ten de ter que desplazarse a outros centros de saúde, non? E xente que, ademais, que non controla a esas persoas. Por eso, o que está pasando de pechar centros de saúde, ou pechar, que xa se fixo, é dicir, en Taragoña xa se fixo, na zona de Boiro, en Cabo de Cruz xa se fixo, é dicir, pechar os centros de saúde para nós, e agora falo como membro xa da asociación, porque xa a Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública e da plataforma xa sacamos un comunicado en este sentido, non ten ningún sentido quitar os profesionais que están a pé de enfermo, que están a pé a xente que necesita ese profesional e que sabe ese profesional da súa xente, sabe, bueno, o que lles pasa, ten a súa historia controlada, etc. Entón, pechar os centros de saúde e leválos a outros sitios onde o profesional que o vai atender non ten nin idea do que lle pasa aos pacientes que nós temos controlado, pois non creemos que sea unha boa medida. Perde ese concepto de atención continuada, é dicir, se complica todo. Eu a última vez que te vin, Xosé, foi precisamente na manifestación pola defensa da sanidade pública. Falamos nese momento e había unha crítica feroz, ademais generalizada de todos, eu penso que todos os estamentos sanitarios, de que o deterioro das políticas que se levaron adiante estaban provocando que vos teñades que traballar nunhas condicións pois máis complexas, que os doentes estén menos protegidos, menos cuidados, que esteamos enfrentando, pois, por exemplo, máis complicacións que se tivéramos un servizo galego de saúde fortalecido. Daqueles polvos estes lodos, non parece, non? Evidentemente, o que estás comentando é a clave de como está a situación da sanidade real neste momento. É dicir, facer crítica pois é moi fácil, sobre todo a toro pasado, eso se podría facer. Pero, se estamos na situación na que estamos, hai que partir de onde vimos. É dicir, vivimos de 11 anos dun goberno do Partido Popular e dun goberno do señor Feijóo onde os recortes en sanidade foron evidentes, foron palmables. Nós temos elaborado un informe, o fomos sacando ao largo dos meses, desde que isto sucede, ao largo dos anos, dicindo todo o que se privatiza, todo o que se externaliza, bueno, todas as situacións dramáticas que se están producindo con falta de recursos para atención primaria e para atención hospitalaria, por suposto. Entón, a partir de aí, si previamente tuvemos unha serie de falta, unha serie de recortes que motivaron que estemos na situación actual, podemos ter moitas mascarillas ou podemos ter moitos guantes, pero se non temos profesionais, malamente van a poder utilizar esas mascarillas e esos guantes. Se non temos infraestructuras ou esas infraestructuras están na privada, como pasa na zona de Vigo, que é increíble o que está pasando na zona de Vigo, algún día se explicará, nós o intentamos, o que pasa é que chegamos a donde podemos chegar, non chegamos a todos os medios donde chega a administración dicindo mentiras día tras día. E ese é o dramático, non? Que despois de facer os recortes se queren poñer de abanderados de que son os que están resolvendo a problemática sanitaria. Unha problemática sanitaria que les crearon. É dicir, tanto a nivel estatal como a nivel autonómico, os recortes. É dicir, solamente dar un dato, porque a Feijóo se lle enche a boca dicindo que aumentou o presuposto este ano en non sei cantos millóns. Efectivamente, o aumentou. E o ano pasado tamén o aumentou con respecto ao ano anterior.
pero con respecto ao ano 2009 estamos en 1.000 millóns menos de euros. E iso pode miralo, se non lle pasan a nota, que seguro que ya van a pasar, pero se non lle pasan a nota, que mire o orzamento que había para sanidade no ano 2009 e que mire a que hai no 2020. Hai 1.000 millóns de menos. Por qué? Porque no ano 14, no ano 15, se baixou un 20% cada ano o orzamento nas cuestións sanitarias. E iso é unha realidade, e esos son datos deles, non son datos que nos inventemos nin desde a plataforma, nin desde a asociación, nin José Dios. Somos quen valoramos que por que en estos momentos temos 1.000 millóns menos. Si temos 400 máis que o ano pasado, si temos 200 máis que o ano anterior, pero 1.000 menos que cando empezou a gobernar o señor Feijóo. E iso ten un reflexo despois, porque se non hai orzamentos que se utilicen, sobre todo no personal. Nós lle estamos pedindo persoal, que se sustituya a xente, que a xente non se marche, coida a xente que non traballe en precario, que non traballe, como din eles, en escravitude, que están traballando por días cando traballan por semanas. Se lles quita o sábado e o domingo para non pagar o sábado e o domingo. Se lle fan contratos cada mes cando levan anos en esa mesma praza. É alucinante o que se está facendo con esta xente. E que sucede? Que les din que non. Entón, como din tantas veces e o din en tantos sitios, pois parece que non, pero é que sí. É dicir, hai unha precariedade laboral manifesta por culpa de que non hai cartos para conseguir que os profesionais traballen dignamente, con un salario digno, con unha conciliación a nivel laboral e familiar que se poda producir. E o máis dramático de todo é que cando estamos dicindo isto desde hai moitos anos, que non estamos dicindo despois da pandemia de coronavirus, cando estamos dicindo eso, que pasa? Que aparecen 17 millóns de repente para comprar impresoras e para comprar sillóns para os médicos e os profesionais dos centros de saúde. É dicir, quen pideu impresoras? Quen pideu sillón novos, se tiñamos unhas impresoras perfectas e uns sillóns perfectos? Que sucedeu? Pois non o entendemos. Aparecen 17 millóns de repente, que probablemente se lle den a algunha persoa vinculada ao Partido Popular, habría que indagalo, quen vendeu esas impresoras e quen vendeu esos sillóns. E por que esos 17 millóns non se poden dedicar ao máis importante que aos profesionais. Entón, se non se coida aos profesionais, temos este problema actual. E o problema actual é gordo, porque non podemos estar tendo 40, 50, 60 persoas diarias a nivel de medicina, a nivel de atención a unha enfermedade. Non se pode facer, nin da cabeza do profesional, pode dar un día, por unha causa excepcional, pero non pode ser que todos os días teñan máis de 40 persoas nas consultas, e iso é evidente porque faltan profesionais, sean de médicos, sean de enfermería, pero tamén faltan traballadores sociales, tamén faltan psicólogos clínicos, tamén faltan fisioterapeutas, faltan terapeutas ocupacionais, faltan logopedas. É dicir, a atención primaria está como está porque hai alguén que quere que este así. Non é porque isto caiga de arriba e ahora nos demos conta de que fan falta profesionais, non? É que isto se faltaban aí 8, 9, 10 anos desde que o Partido Popular e o señor Feijóo están gobernándonos, non? Xosé, eu son da opinión de que isto vai marcar un antes e un despois, pero clarísimamente, porque se había xente que valoraba a vosa función, vai haber xente que reflexione, vai haber outros moitos que non, pero evidentemente hai que tomar medidas porque o coronavirus está claro que vai permanecer aí, é dicir, agora pasaremos esta pandemia, pero vamos necesitar da sanidade pública e dunha sanidade pública forte. Quero facerte varias preguntas, primeiro esta, que me respondas a esta, a túa visión sobre isto, e despois me gustaría que, para a xente que nos escoita, despois como médico, que nos des unhas recomendacións, non? Porque, sobre todo co confinamento, eu vexo que a nivel mental, o estar aí, pois aillados, pois vai provocar unha serie de problemas psicolóxicos ou xeneran unha serie de tensións, non? Entonces, primeiro, esta pregunta, é dicir, que vai pasar ou que pensas que debe pasar despois de que saiamos desto, porque imos sair desto, non? Pois a verdade é que efectivamente ten razón, Pilar, é dicir, hai un antes e un despois do coronavirus, iso é evidente, a nos acaba de cambiar a vida, pero como profesionais e como persoas. É dicir, isto do confinamento é algo que estamos aprendendo todos os días e nos estamos intentando adaptar a unha situación extraña
a unha situación que, no fondo, menos mal que estamos confinados nas nosas casas. Sería peor que estuviéramos confinados ou no centro de saúde todo o día, durante todos os días de todas as semanas que vai a durar esta pandemia, ou que estuviéramos nun cárcere, ou que estuviéramos en un sitio donde a posibilidad de divertimento e de pasalo medianamente ben non fora as nosas casas, non? Entonces sí que vai haber un antes, sí que vai haber un despois. Eu creo que as medidas que se están tomando son as correctas. Estou seguro de que o 99,9% da poboación o está facendo ben. Evidentemente, sempre hai descerebrados en todas partes e en todos os estamentos, pero non só na poboación en xeral, que tamén os hai. E acabamos de ver que o que está pasando en Brasil, co seu presidente, o que estaba pasando con Boris Johnson, etc. Hai xente que non lle dou a importancia que en realidade ten este problema e actuaron dunha maneira moi descerebrada. Entonces, evidentemente, esos hai, pero non poden ser a norma, eso é a excepción. Estou convencido de que a poboación está tendo bastante máis responsabilidade que os nosos administradores, a xente que está encargada da xestión, evidentemente, a forza ahorcan, é o dito, e evidentemente se están tomando as medidas, pero se están tomando as medidas porque non hai máis remedio. É dicir, cando se ven a cantidad de mortos, a cantidad de problemas que está vendo nas residencias, ahora saleu a luz o que levamos demandando un montón de tempo. Non se pode privatizar o tema das residencias. Estaba todo prácticamente privatizado. Quedaba un 20, un 25% en mans públicas. Pois ahora vemos o que está pasando. Por qué? Porque previamente hubo quen privatizou, quen foi o responsable de privatizar as residencias. E ahora sabemos como se estaban atendendo esas residencias. En quen mans estaban os nosos maiores e a xente máis débil e a xente máis pluripatológica. E vai haber un antes e un despois, por suposto. A segunda pregunta que me facías, evidentemente, estou convencido que nestes momentos o que sí se está consultando, e sobre todo por teléfono, porque a xente non está acudindo aos centros de saúde, pero claro, estamos tendo entre 40 e 50 chamadas diarias de xente que máis ou menos coñeces, con cal cada chamada te leva 4, 5, 6 minutos. Entonces, bueno, é moita patoloxía que estamos atendendo. Moita dela son síndromes de ansiedade, síndromes depresivos, xente que está todo o día na televisión e que na televisión todo o día están con este tema e con este tema sempre dando malas noticias, porque, bueno, se podría dar tamén algunha outra noticia de solidaridade ou de xente que está facendo moi ben, ou algo está pasando no mundo que seguro que é positivo e non é todo negativo. Esta xente está tendo moitos problemas de ansiedade, problemas depresivos, problemas de que vai a pasar, esa incertidumbre que estamos tendo todos, que vai a pasar, e é que en realidad non sabemos, porque os propios especialistas, os propios epidemiólogos, que eu voto en falta en Galicia, voto de máis a moitos políticos que están falando e voto de menos a moitos científicos que terían que estar falando, e os políticos deixalo para tomar as decisións despois de que falaran os que saben, epidemiólogos, saúde pública, estadísticos, xente que está metida no meollo das epidemias, das pandemias durante toda a súa experiencia laboral. Esa é a xente que eu estou votando de menos, e me sobran políticos, me sobran conferencias de prensa donde non se di absolutamente nada e donde estamos a máis ego do que vai a roda de prensa para conseguir ese rédito político que non sabemos ao final que ventaxa ten para a poboación en xeral estar as horas nunha pantalla dicindo e sin decir nada. Porque a incertidumbre, insisto, é moita e estamos pouco preparados para unha pandemia deste tipo, pero non é porque non sepamos, ou non é porque non haya xente que sabe resolver estes temas, é porque os xestores que teñen que administrar a sanidade non o están facendo ben, e non o está facendo ben porque agora se ve que non o están facendo ben. Aparte, nos podes recordar as medidas de prevención e pois eso, para esa xente que está ansiosa, para esa xente que ten brotes de ansiedade, que recomendas ti como médico? Vamos a ver, a nivel físico hai que pensar que este virus se transmite por las gotas que se chama de flujo, é dicir, se transmite por contacto, ou ben que se respiran porque están no ambiente, por eso temos que guardar esa distancia de seguridade. Falan de 1,5 metros, se poden ser 2, se poden ser 3, mellor. O tema da mascarilla é evidente, o tema dos guantes é evidente, pero hai que pensar que o tema dos guantes, podemos estar cos guantes e os guantes estar contaminados. Entonces, se nos tocamos cos guantes é como se nos tocáramos cas mans. Por lo tanto, hai que cambiar os guantes, hai que lavar os guantes tamén, hai que botarlle a solución hidroalcohólica para que os xérmenes, pois, bueno, en teoría, non estén activos e non nos afecten. Entonces, esas medidas que sabemos todos.
E a nivel psicolóxico xa é máis difícil, porque eso xa depende de cada persoa o pode enfocar dunha maneira ou pode enfocar de outra. Hai xente que lle dá con moita ansiedade, hai xente que lle dá con insomnio, está vendo moitísimos insomnios como consecuencia de que a cabeza traballa, é imposible conciliar o sono porque estamos ca cabeza todos os días pensando no que escoitamos todo o día, todas as semanas anteriores, etc. Entón, é algo onde non hai unha diversidade de noticias, estamos sempre ca mesma noticia e unha noticia que non é boa e é moi dramática. Entonces, hai que ter moito temple, hai que ter moita tranquilidade, hai que ter moita paciencia, isto pode durar moito, e ese durar moito hai que intentar pasalo o mellor posible e cas menores secuelas posible. Esa é a clave de que podamos ter dentro dun mes, dentro de 2 meses, unha tranquilidade para poder recuperar todo o que non fixemos en estos meses e que a vida poda ser máis ou menos normal. Eu espero que con un pouco mellor de organización e de xestión no sistema sanitario. Bueno, pois Xosé, moitísimas grazas por esta entrevista, polas túas palabras, polas túas explicacións e moito ánimo tamén para vos que estades aí enfrentando pois en primeira línea para cuidarnos a todos nós. Entonces, moitísimas grazas e moito ánimo, moita forza. Moi ben, grazas a ti, como sempre, Pilar.